Eu tenho a suerte de nacer nunha aldea chea de vida, chea de personajes, en donde o tempo daba para todo. A miña nai iba coa máquina de coser encima da cabeza e iba a coser polas casas. Aparte de tamén ter elas o seu sitio na casa para facer pesar de roupa, non? Meu pai era tratante de ganado, feiriante, que había unha cousa que meu pai non entendía. Aquell iba a vender unha pedra. Cando colle as pedras e poños ali onde agora a fundación, sácame esa pedra de aí, que levo toda a vida sacando as pedras da finca, porque se o productivo palabra me metía ahora a traer as pedras para a finca. Sácame eso de aí inmediatamente. A nosa casa era unha casa de traballo, porque nós tiñamos campo, íbase ao marisqueo, cando abrían a veda, tiñamos carnicería. Despois de salir da mili, eu tiña que tomar unha decisión, ou me vou ao maestro Mateo, que estuve ali un ano. O ano seguinte xa fui a dar clase á escola de canteiros. O canteiro ten as mans ocupadas, recoller medidas e cortar. E o escultor é crear, digamos, salirse desas medidas. As cousas están aí. E moitas veces pasamos por lado dela e non as vemos. O material que está aí ao lado. Xa que non teño mármore ou outras cousas. Pero despois tamén non é fácil facer un arte que teña identidade e que sea internacional. Digamos que é como o noso ADN. Realmente a nosa historia está escrita na pedra. Eu americano entendo moi ben o meu traballo. Gustalle o meu traballo. Aportalle algo que eles non teñen, que é a historia da pedra. Eles teñen a historia do ferro. Pois tamén están os alemáns, os ingleses. Ben, non o valoramos. Moitas veces tens que sair da fora para darlle valor ao que nós temos. Porque senón, como tes aí, non nos damos conta o que temos. É unha xente simpaticísima, é traballadora, digamos que é xente emprendedora, é motivada, co tema do viño, co tema do mar. Eu son unha persona que soño moito, me gusta soñar, desperto tamén, pero se é dormindo, mellor, porque aí é onde a imaginación é totalmente libre e non a controlas. Aí hai Quintáns, na desembocadura do río Umia, Moncha, miña nai, Lino Silva, Julia, miña muller, o tempo, o aire. É un cacho de tempo, é un orgullo estar vivo e pasar por este mundo.